aprovechar para presentar a Ana María Alonso. No sois familia, ¿verdad? No. Vale. Pues para presentar a Ana María Alonso, que es profesora de Filosofía en la Universidad de Coruña y que además trabaja en el Centro de Investigación en Filosofía de la Ciencia y la Tecnología. Es muy largo el nombre. Sí, el CIFCIT, que tiene sede en Ferrol, sí. Que es un centro donde estudiáis, entiendo yo, o donde investigáis, desde el punto de vista de la filosofía, el impacto que tiene la tecnología en la sociedad, ¿no? Un centro se traballa en filosofía da ciencia e filosofía da tecnoloxía e, obviamente, os problemas éticos, sociais, políticos, legais da inteligencia artificial e, sobre todo, en canto a ciencia de diseño, pues, forman parte das preocupacións habituais. Pero, bueno, máis cousas. Vale. Legales, me gusta esa palabra porque es mi rollo. Y Amparo Alonso es catedrática en Ciencias de la Computación y Inteligencia Artificial en la Facultad de Informática de la Universidad de Coruña y parece que ya la tenemos por aquí otra vez. Hola, Amparo. Seguimos sin escoitar. Seguimos. Bueno, no pasa nada, ya se escuchará. No eres tú, Amparo, somos nosotros. Teníamos un pequeño guión que nos pasó la organización y, bueno, como esto es una charla abierta y aprovechando que tenemos a dos personas de referencia en el mundo de la inteligencia artificial, de hecho, cuando me dijeron que venía a moderar la mesa fue como yo las he escuchado en varias conferencias, a Ana María y a Amparo, y yo aquí no tengo nada que moderar porque solo hay que escucharlas. La primera pregunta que vamos a plantear como punto de partida es que esta charla se llama Dilemas éticos en inteligencia artificial. A mí lo que me gustaría saber, y después cuando yo no esté se abrirá el tema de la ronda de preguntas, ¿es posible hoy en día desarrollar un algoritmo, una inteligencia artificial que sea ética? Bueno, en primeiro lugar, creo que temos que distinguir o que é unha ética para máquinas e unha ética para persoas. É dicir, a inteligencia artificial que temos actualmente é unha inteligencia artificial de tipo específico, entón ese tipo de máquinas non plantean problemas morais. As máquinas... Ainda. O que temos ata ahora, polo que eu entendo, se é unha inteligencia artificial específica e feble, é dicir, non hai estados mentais, non plantean problemas morais. Estas máquinas teñen a capacidade, parece ser, de decidir e actuar, polo tanto son axentes, pero non son axentes morais. Os axentes morais, é dicir, non teñen, que sepamos, nin conciencia, nin libre voluntade, nin capacidade de distinguir entre o ben e o mal. Polo tanto, non teñen responsabilidade moral. Os problemas morais son sempre dos humanos. Entón, cando planteamos ou falamos de problemas éticos de inteligencia artificial, eu entendo que son os que causan as persoas que diseñan, programan, desenvolven esos sistemas artificiais, pero non propiamente as máquinas. Outra cousa sería, se chegásemos a ter unha inteligencia artificial de tipo xeral e forte, é dicir, que tivera esta capacidade de conciencia, de distinguir... Un Skynet. Efectivamente. Entón, en este caso, sí, poderíamos falar de unha ética para máquinas, pero en este momento a ética da inteligencia artificial é unha ética para persoas que diseñan, programan, desenvolven máquinas, na miña opinión. Amparo, seguro que tamén ten unha opinión, pero, bueno, cando conectemos con ela, vou facendo unha lista para que non se nos perda nada e que ela tamén poida intervir. Eu cando penso en dilemas éticos na inteligencia artificial, polo meu día a día tamén, porque nos traballamos con empresas do sector tecnolóxico, sobre todo está o tema dos sesgos. Sesgos nas máquinas, que, como ti dís, o problema hoxe en día non é a máquina, son as persoas que hai detrás. Tamén sinto como unha especie de resposta xeral ou xenérica sempre de non, iso é porque hai que ter máis diversidade nos equipos de desenvolvemento. Eu penso, pois o mellor non é tan sinxelo como iso. Ti que opinas desto? Bueno, eu non son enxeñeira, eu non teño mellor moita... a resposta que podo dar é un pouco intuitiva en este sentido, pero os algoritmos entrénanse con datos históricos, é dicir, esos datos, bueno, as persoas casi voluntariamente vertemos en internet, é dicir, todo o que hai ali é cultura humana, feita por cerebros humanos, é construcción humana. E estas máquinas últimas de redes neuronais, inteligencia generativa, bueno, artificial generativa,
entrénanse con algoritmos que a veces toman directamente de internet. Obviamente, o que hai aí é de todo. Entón, esos datos teñen sesgos, son datos históricos, digamos, que aí teñen sesgos de todo tipo, e elas se entrenan con ese tipo de datos e, polo tanto, os sesgos son nosos, somos nos que nos metemos. Parece ser... Ademais, claro, isto vai a brava, quero decir, directamente. Outra cousa é que se entrenara, que hai propostas da comunidade científica en ese sentido para evitar sesgos, que se entrenen con datos seleccionados, filtrados, e incluso hai unha proposta de datos sintetizados, é dicir, construídos despois polas propias máquinas a partir de esos datos históricos, en principio, híbridos. Bueno, é outra historia, pero en principio os datos, os sesgos son nosos. Que fai isto? Amplifican moitísimo, reproducen ese tipo de sesgos, pero son sempre nosos, non delas. Xa quedou claro que a culpa non é das máquinas, aínda. Non, aínda. Bueno, eu penso que cando calquera de vos pensa nos dilemas éticos na inteligencia artificial, na vosa cabeza aparecen nomes como Cambridge Analytics, por exemplo, que eu penso que foi, teño aquí a data, no 2018, cando por primeira vez se fixo un pouco mainstream e toda a población empezou a entender que é iso da privacidade. Penso que si se viña falando, sobre todo dende o punto legislativo, dende antes e dentro da comunidade científica, pero cando afecta a un grupo tan grande, bueno, pois xa chega ao público en xeral, empezamos a falar disto a partir de 2018. Ti crees que o tema de Cambridge Analytics a ver como plantexo isto. Ti pensas que sería evitable unha situación como a que se deu con Cambridge Analytics se de algún xeito se fixeran filtros éticos ou se impuxera un uso ético dos datos e da información que se verte na rede? Mójate, Ana. A ver, é que non sei responder a eso. O que me parece é que os problemas que se plantexan ca inteligencia artificial non son novos. Esos problemas son de sempre. A inteligencia artificial o que fai ao mellor é amplificar ese tipo de problemas. E despois hai tamén se produce o que se chama o efecto prometeico e que a veces non nos damos conta esa capacidade que ten as capacidades tecnolóxicas e as consecuencias das nosas accións. Cando hai unha tecnoloxía mediada, o mellor descargamos un pouco esa responsabilidade, non? Entonces, a veces para asumir e imputar responsabilidades a cousa é un pouco máis complicada. Pero eu creo que os problemas da inteligencia artificial son os problemas éticos de sempre. E creo que moitas das dificultades que temos para resolvelo se deben máis a nosas dificultades tradicionais ca ética que a nosa comprensión da inteligencia artificial. A ética é unha disciplina moi antiga que ten 2000 anos. Perdón, xa escoitamos Amparo. A ver. Hola, bo día. Hola, bo día. Que ben. Un placer por fin estar aí con vos e imaxen. Deixamos que remate Ana María Non, simplemente quería deixar claro isto, que na miña opinión os problemas son os problemas de sempre da ética que non temos resoltos. Non é culpa da inteligencia artificial, sino problemas herdados da tradición, digamos, que ahora se nos amplifican, nada máis. Da tradición humana. Simplemente o que estaba dicindo. Efectivamente, eu insisto en que a ética é unha cuestión para persoas e que os problemas morais siguen sendo humanos e non das máquinas. Bueno, Amparo, ti, que es catedrática en Ciencias de Computación, queres botarlle a culpa ás máquinas? Tamén defendes que os problemas éticos veñen da parte dos humanos? Queremos escoitarte. Bueno, eu estou de acordo basicamente co dito ata agora por a miña compañeira, non? É certo que digamos, a amplificación que se pode facer de problemas relacionados cos sesgos que comentaste anteriormente pois é máis ampla coa inteligencia artificial, pero todos os temas que están saindo, os sesgos, os chamados fakes, non? As falsificacións, etc. Todo eso xa existía antes, solo que a dispersión que poderíamos facer pois era moito menor, tampouco tiñamos as redes sociais que temos agora e a conexión que chega a todas partes, non?
pero tamén comentou ela o tema dos datos. A maioría dos algoritmos hai veces que é certo que temos que ter unha perspectiva, digamos, máis interdisciplinar ou máis de humanidades tamén no deseño das cousas que facemos en inteligencia artificial. Pero, claro, se os datos son datos do mundo real, como ben mencionou ela, están sesgados porque o mundo real non é perfecto. E hai que supervisar que existe un sesgo final para non perpetualo e escoller os datos de maneira que podamos facer podamos eliminar ese sesgo. Hai veces que efectivamente nos interesa, ademais, meter un sesgo positivo pois para intentar diminuir os problemas que pode ter pois un certo colectivo, por exemplo, non? E favorecelo de algún xeito, algo que tamén facemos no mundo real. E bueno, un pouco o que é importante é darnos conta de que eses sesgos existen e que existen eses problemas que poden estar relacionados coa privacidade e solucionalos. Dende logo, a favor das máquinas, hai de decir que é moito máis fácil solucionar o problema na máquina que solucionar un problema de un sesgo en unha persoa, non? Que leva un proceso educativo un tanto máis longo. Pois, un pouco o fío do que comentabas ti e do que sinalou tamén Ana María, e nas noticias que hai tamén últimamente, o que eu escoito en grupos de inteligencia artificial, deberíase limitar de algún xeito este, parece que desenvolvemento infinito que estamos collendo co tema da inteligencia artificial ata que entendamos exactamente que é o que estamos a facer, ou deberíamos deixar que a ciencia avance o mellor con algún filtro ou algunha axuda deses equipos interdisciplinares, sobre todo da parte de ética, que creo que aporta moitísimo, porque, bueno, sí que se está a falar de Europa, algúns países de Europa pensan limitar as aplicacións da inteligencia artificial ou o desenvolvemento, xa veremos como, mentres outros países, non queremos mencionar a ninguén, pero China, Estados Unidos, estes países coñecidos polos seus valores democráticos, non pensan poñer ningún tipo de freo a esta evolución que leva. Eu quero escoitar a vosa opinión sobre isto. Eu voulle dar a palabra primeiro a Amparo, porque hasta ahora non estaba conectada, obviamente, despois comentamos. Amparo, por favor. A ver, eu creo que aquí hai moitos intereses económicos tamén nas últimas noticias que estamos oindo, non? Que estamos escoitando. Europa, como Unión Europea, xa plantexou a necesidade dunha inteligencia artificial ética no 2018, coas primeiras reunións que hubo do grupo de expertos de alto nivel en inteligencia artificial. Isto se plasmouse nas líneas directrices para unha inteligencia artificial ética, na que están unha serie de puntos relacionados coa privacidade, coa supervisión humana, coa ausencia de sesgos, coa sostenibilidade dos algoritmos, en fin, unha serie de patas que son 7 relacionadas con distintos aspectos que despois culminaron na proposta que fixo a Unión Europea de regulación da inteligencia artificial que se espera entre en vigor, que se espera publicar ata onde eu sei a principios do 2024. Sí. España ofreceuse como sandbox, como proba, como campo de probas desta regulación que quere facer Europa, que está enriba da mesa e por eso creou a ESIA, que por certo estará en Galicia, na Coruña, que é a primeira axencia de supervisión de inteligencia artificial das que se crearán en todos os países da Unión Europea para regular a inteligencia artificial. Esta regulación está baseada en niveles de risco. Isto dito por unha parte é decir que nós, Europa, empezamos con esta regulación xa fai uns cantos anos, aínda que vamos, na miña opinión, un pouco lentos. Que pasou en Estados Unidos? En Estados Unidos, pois, o poder das grandes tecnolóxicas, non, que coñecemos todos, e estuveron un pouco ao marxe de toda esta legislación, ata que recentemente, creo que foi en outubro, eles tamén publicaron unha proposta, un Bill of Rights, de legislación. Durante os últimos meses o que asistimos tamén é unha forte inversión económica de algunhas empresas con isto dos linguaxes grandes de programación que culminaron en ferramentas como ChatGPT, que coñecemos todos, e de repente pois fala dunha carta onde vamos a retrasar 6 meses, se pide unha moratoria e agora se fala moito de regulación, pero que a regulación está enriba da mesa. A min o que me dá impresión... A ver, non quero decir que non sexa necesaria, é necesario regular e temos que facelo xa.
o que creo que non debemos deixarnos influenciar por estas compañías, grandes compañías que teñen prácticamente o monopolio en este momento das grandes ferramentas de inteligencia artificial e que de repente están moi interesados en unha legislación que, volvo a repetir, xa está posta sobre a mesa. Que pasa? Que ao mellor non lles interesa esa regulación, lles interesa unha regulación á súa maneira. E entón, de algún xeito, poden estar presionando para isto, non? Pero en Estados Unidos sí que hai un interés en regular e eu creo que tamén agora está habendo un interés económico que está confluindo, non? Un pouco para... Queremos regular, pero queremos regular a miña maneira, non? Me dá impresión, porque entre outras cousas este señor que un dos que firma, o señor Altman, que é o impulsor de ChatGPT, pois está dicindo que é peligroso, é difícil de entender que ti teñas unha aplicación que vendes e que digas que sea peligrosa a vez e chames a que todo o mundo faga a intención de paralo, non? Terías que empezar por ti para aplicarte estas cuestións, creo eu, non? Porque tampouco é plan de que tenemos que poñer entre todos. Legislar todo isto, regular todo isto non é fácil e tenemos que poñer da parte pois, dos gobernos, da parte das empresas, da parte dos cidadáns. Entón, me parece que hai moitos intereses en xogo aquí. Ana María. Sí, eu comparto o que di Amparo, pero xa que fixeche, bueno, estamos facendo, non? Referencia, pois, a estas cartas abertas que se están publicando na prensa, ou a primeira creo que foi o 23 de marzo, na finais de marzo foi, non? Esa carta aberta é apoiada por 1.100 expertos. A última vez que mirei iba perto de 32.000 sinaturas de apoio. Antón ainda saeu unha segunda nota, non? Obviamente, estas chamadas a pausar o desenvolvemento da inteligencia artificial ou incluso, bueno, non era da inteligencia artificial, sino o entrenamento de determinados modelos, esos grandes modelos de linguaxe dos que facía referencia Amparo, por riba de ChatGPT 4. Ben, esa pausa, se as razóns científicas e técnicas que avalan o que din fosen rigurosas, entón estaría exixida polo principio precautorio. O principio precautorio, que ademais de ser un principio que está implementado xa para outras tecnoloxías, está, creo que ten origen na legislación alemana ambiental dos anos 70, a declaración de Greenpeace é do 89, entón que pide paralizar ese tipo de accións que podan supoñer un risco para a vida humana ou para o medio ambiente. Isto, é dicir, o principio precautorio diríxese ao risco, non ao daño. Hai que tomar medidas cando prevemos unha situación de risco, cando remediar o daño a veces é demasiado tarde en ese tipo de cuestións. Claro, este principio que fai é combinar, digamos, con a forza ética e o rigor científico. A cuestión é o rigor científico que hai detrás de isto, non? Perdonádeme que ao mellor non debería facer este comentario, pero todos falamos todos a determinados personaxes que asinan estas cousas. A min as conviccións éticas de un señor como Elon Musk pois non me parecen excesivamente sólidas, non? E é un dos primeiros en asinar ese tipo de cousas. Pero, insisto, se as razóns científicas e técnicas que eu descoñezo avalasen ou se estuveran sinalando unha situación de verdadeiro risco, entón o principio precautorio recomendaría paralizar. Este principio, ademais, está recollido en moitos dos códigos éticos que se elaboraron para a inteligencia artificial, para os sistemas de inteligencia artificial, que son decenas, desde o sector público, privado, academia, institucións de todo tipo, non? Ahora ben, penso como Amparo que aí hai determinados intereses competitivos detrás, non? Probablemente. De todas maneiras, a moratoria e a pausa non son realistas,
porque, primeiro, non é imposible un acordo para esa moratoria. O millor se podería acadar en Europa, pero Europa non é o mundo, non se acadaría en Occidente. Sabemos que pasou con outros acordos como o protocolo de Kioto, que non o asinou nin Estados Unidos, nin Rusia, nin Canadá, etc. Entón, e despois hai países non occidentais en esta carreira. Ademais, o impacto estratégico, o interés xeoestratégico que ten a inteligencia artificial coñecémolo todo. Por lo tanto, non é realista. Isto implicaría unha brecha no desenvolvemento que ninguén estaría disposto, ninguén se pode permitir. E Europa moito menos, que xa vai rezagada, non? Entón, bueno, pois o que di Amparo, hai, na miña opinión, como dúas vías, o sea, o que hai que tratar de facer é xogar ca investigación, é dicir, meter en cintura a investigación científica, manter dentro duns límites éticos. Entón, desde a perspectiva interna temos a ética, ademais do principio precautorio, hai outros principios que son basicamente os que se manexan para a inteligencia artificial, os da bioética, non maleficencia, beneficencia, autonomía, xustiza e un que deriva da propia desenvolvemento da inteligencia artificial, que é a explicabilidade, é dicir, a transparencia, a trazabilidade e a rendición de contas, en sentido. Con estos, desde o punto de vista do desenvolvemento interno, perdón? Sí, ahora te doy la palabra. Bueno, ya veré, pero tomo nota. E despois, en tanto que esa investigación se realiza en relación con outras actividades humanas, económicas, con intereses empresariais, etc., pois temos a regulación xurídica, que como di... Perdimos Amparo. Perdimos Amparo. Pois que como di Amparo está sobre a mesa. Con isto, pois, iríamos tirando. Sí. Amparo, escoitámoste, pero non te vemos, así que, bueno, pero sabemos que porque estás aí. escoitamos xa é moito, non? Sí. A ver. Bueno, pois se me escoitades, ainda ganamos algo. Sí, moi interesante isto que dicides, encántame que vaiades as dúas como moi... Estou de acordo con Amparo, estou de acordo con Ana, pero bueno, como o meu papel aquí non é estar de acordo con vos, eu creo que co principio este de prevención, precautorio, penso que a humanidade non aprendeu nada. Nada. Cambio climático, bomba atómica, esas cousas. Sí. Penso tamén, bueno, penso non, sei, porque eu estou dentro da parte normativa, da parte legal, e como Amparo insistía moito en que hai unha regulación, non me gustaría que a xente pensase que porque exista unha regulación xa estamos todos protegidos, porque aquí sabemos todos que basta que haxa unha regulación en Europa para que haxa 3 ou 4 países que se pasen isto por el forro de allí. E sobre todo, as noticias que saen hoxe en día tamén respecto ás grandes tecnolóxicas, sanción a Google de 15.000 millóns de euros por pasarse a privacidade dos usuarios por ali tamén. Que son 15.000 millóns de euros para Google? Nada. Entón, bueno, non me sinto moi a salvo despois de escoitarvos, pero aprecio moito as valoracións. Un pouco... Bueno, a ver, eu non quería decir, perdón por alusións, nada, que haya que sentirse a salvo, solo decía que existe unha legislación e que a mí me parece que nestas últimas noticias hai unha intención clara tamén de variar esa legislación ao gusto de algúns intereses. Non é evidente que a legislación non garantiza nada, porque senón pois non habería roubos, nin asesinatos, nin nada. Eso non o vai a evitar, está claro. Pero bueno, unha cousa é decir eso e outra cousa é decir estamos carentes de legislación, temos que facer algo e ten que ser ao meu gusto e ten que ser para todo o mundo. Porque eso eu creo que é unha postura diferente, non? Unha postura de perpetuar esta falta de equilibrio que hai no mundo, eso sí que é importante. Hai unha desigualdade moi grande que pode acrecentarse aínda máis. Porque todos os países que teñan capacidade tecnolóxica na inteligencia artificial seguramente van a poder ter maiores beneficios económicos. De feito, se está desplazando o poder xeopolítico. Non? Si axudamos a perpetuar eso, pois temos un risco aínda máis grande. Efectivamente. Querías facer unha preguntiña? Dalle.
Hola, sí, vale. A mí me gustaría, es que dijiste una palabra y entonces hice, porque dijiste explicabilidad, vale. No, quiero decir, a mí me parece muy bien que sea explicable lo que decide una inteligencia artificial, pero el problema es que nosotros no sabemos cómo toman esas decisiones. Es decir, por ejemplo, ChatGPT nadie tiene ni idea. De hecho, se están publicando estudios. Quiero decir, tú haces la inteligencia artificial, ves que funciona, tomas métricas de lo bien que funciona en base a tus ejemplos de prueba y dices, vale, esto funciona un 80% bien o lo que sea. Y entonces ves que funciona, pero tú no sabes por qué está decidiendo eso. Y lo que quiero decir, la inteligencia artificial funciona de manera que tú primero desarrollas y luego entiendes por qué hace eso. Entonces no entiendo en qué momento vamos a poder entender lo que hace una inteligencia artificial. Si yo... Nosotros, los ciudadanos medios, dices. No, es No, decir, es si que legislativamente... los desarrolladores tampoco saben, parece ser. Claro, claro. Ese es no lo sabemos, quiero decir, no tenemos ni idea. A ver, ¿hay alguna idea en general, pues, el conocimiento puede estar en X capas del modelo o pues se encuentra en esta zona, pero no se sabe realmente y quiero decir, se publican estudios sobre eso hoy, mañana y se están publicando porque no se sabe. Entonces, lo que quiero saber yo es cómo vamos a exigirle a las empresas, legislativamente hablando, que lo que decida tu inteligencia artificial sea explicable si nadie sabe explicar eso. Esa es mi pregunta. Desde el punto de vista legal ya te digo que eso no se le va a exigir a las empresas, pero A ver, éticamente. estos principios, estos son principios non para as máquinas, sino para as persoas que diseñan, programan, etcétera, esas máquinas. Entonces, cando un diseño, obviamente, bueno, primeiro, o principio de precautorio ten que estar xa en todas as fases do diseño, ten que haber unha orientación, digamos, hacia esta precaución. Entón, en todas as fases do diseño habería que, pero que eso é sempre moi teórico, estamos falando de cousas que se nos foron das mans ou que non sabemos moi ben como. E, ollo, quero facer un comentario. A caixa negra, máis negra, falando de intelixencia, é a intelixencia humana. Tamén a intelixencia humana é unha caixa negra. Tampouco sabemos, nin nos explicamos por que outro toma unha decisión en algún momento. E tampouco sabemos moitas veces por que nós mesmos tomamos esa decisión. Entón, creo que ese problema de falta de transparencia, ao mellor resulta que é algo como un sesgo que vai tamén. unido, non, o que é a propia intelixencia, é dicir, é que é moi difícil, vale, pero ese principio, cando nos códigos éticos se establecen os principios para os sistemas éticos, para regular sistemas éticos de inteligencia artificial, é a cousa que se lle pida ao programador ou ao diseñador. Vostede ten que diseñar, programar, desenvolver ou usar unha máquina de maneira que non cause daño, maleficencia, de maneira que digamos, os seus que beneficie, non? Que beneficie a humanidade e ademais se é tan potente como para poder facer cousas ao grande, pois ten que conseguir, pois non sei, acabar ca injusticia social, vamos a supoñer, non? Vostede ten que ser unha máquina deste tipo e vostede ten que diseñar unha máquina que sepa moi ben a que responde. Entón, digamos que eso sería un reto como para os programadores. Eu, obviamente, non o son, non sei que dificultades técnicas hai e entendo que o problema da transparencia ten que ver con dificultades técnicas e que, ao mellor, seguramente, canto maior sexa a capacidade de cómputo e o número de datos e tal, máis complicado é isto. Pero isto é, digamos, é un dos principios que deberían orientar as prácticas das persoas que crean estas máquinas en unha palabra. Claro, eso é posible, pois de aí todas estas iniciativas de paremos o desenvolvemento e tal, é isto. Si non sabemos moi ben, vamos a parar isto hasta que controlemos. Claro, a mí isto non me parece viable e imagino que hai cousas detrás. Amparo, queres aportar algo sobre este tema? Sí, o que quería decir é que os problemas que estamos tendo, bueno, a situación que estamos plasmando nesa proposta de regulación
ten que ver coa auditabilidade e a trazabilidade do que fai o sistema. É dicir, teremos que saber que datos entran, que datos saen, que pasa polo medio. Tamén teño que decir que hai moitos esforzos nos investigadores que traballan no que se chama a inteligencia artificial explicable, é dicir, conseguir que estes algoritmos que temos super precisos, que son os últimos de grandes modelos ou de aprendizaxe profundo, sexan trazables e no posible sexa posible acceder a que están facendo, se non é cunha explicabilidade a nivel humano, é dicir, estes son os datos, isto é o que ocorre, este é o tipo de patrón, si poder auditar que é o que ocorre aí dentro. De feito, esa é unha das cuestións polas que Italia decidiu prohibir o uso de chat GPT porque di que non cumple coa Lei Europea de Protección e Regulación de Datos ao non saber que fai cos datos privados das persoas. É dicir, todo isto está nas guías que terán que cumplir as empresas, bueno, en concreto as empresas que desenvolvan o que se chama aplicacións de alto risco, que é como está proposta a regulación europea, non? As de alto risco son as que terán que ver pois con persoas de algún xeito. Quero decir, as de baixo risco van a ser as que non influan na súa opinión, as que non teñan, basicamente, que sexan pois, aplicacións sinxelas onde a única obligación legal vai a ser identificar que non estás falando cunha persoa, que non estás interaccionando cunha persoa, senón cunha máquina. E despois, outra cousa que creo que é importante ter tamén en conta, aínda que, por suposto, non nos vai a protexer de absolutamente todo, é o tema de que ten que se garantizarse unha presencia humana en todos os puntos do desenvolvemento e da aplicación do sistema inteligente. É dicir, que se ti tens un sistema inteligente, por exemplo, en clínica, e che está dando unha serie de recomendacións, vai a ser un humano o que tome a decisión de que facer. E, por tanto, eso ten que estar auditado de algún xeito, non? A máquina pode recomendar 5 cousas e ti, que eres o experto humano no que sexa, pois decides facer unha por algún motivo. Todo eso vaise a ter que regular. E isto é no que se está traballando en España, non? Esta idea do campo regulatorio de probas é para ver como estas guías para que as empresas poidan implementar os mecanismos necesarios para estas comprobacións, como se poden poñer en marcha. É unha forma, digamos, de poñer a tirita antes da ferida, intentar probar que as empresas son capaces, efectivamente, de implementar esas guías, de entendelas e solucionar o problema se non temos suficiente capacidade ou intentar ir vendo pois como podemos facelo, non? E, de feito, tamén se está traballando no desenvolvemento dun selo de calidad de inteligencia artificial aínda para as aplicacións que non estén consideradas de alto risco, pero, bueno, que nos den algún tipo de tranquilidade, digamos, aos usuarios. Vale, pois eu vou ter que marchar, pero vou lanzar aquí a última pregunta e vou vos deixar co público que interaccionedes. Por favor, que alguén pregunte ti vas preguntar despois, cando hai máquina e médicos, vas a preguntar a Ana María que pasa desde o punto de vista ético cando os médicos confían máis nas máquinas que nos seus propios criterios. Vos estades encargados de facer esa pregunta. Eu quero saber, Ana María, ti empezaches falando e fixeches un apunte moi bo que estamos con inteligencias artificiais específicas. Entón, que a parte ética afecta máis a parte humana que as máquinas. A miña última pregunta vai ser, cara onde imos nos próximos 15 anos con este tema de inteligencia artificial, dende un punto de vista de Amparo e dende o teu, e sobre todo, se pensades que se pode chegar a unha inteligencia artificial genérica, Skynet. Seguramente sobre eso ten... Grazas, Bárbara. Ata logo. Moitas grazas. Daremos cheo agasallo a volta. Sabes onde viven os da organización? E sei onde viven. Voume quedar eu aquí sentado para Pois que moi para ben, que non así non fales me deixas soliña, o verdad? aire. Non. Bueno, Amparo, comenzas porque ou comenzo sobre o futuro e a posibilidade que temos. Estás? Está. No, Sí, estou. sobre a posibilidade, a ver, non escaqueo a pregunta, eu falo tamén, pero quero decir que o mellor ti tes máis datos acerca de se estamos lonxe
cerca de conseguir esa inteligencia artificial xeral. Eu falo polo que sei e intuitivamente podo especular un pouquiño. Podes nos decir ti algo? A ver, eu sobre as dúas preguntas que fixo ela, cando di que o médico se fía máis da máquina que del mesmo, vamos a ver, eu creo que eso non é así. Precisamente a profesión médica é unha que é un exemplo bastante interesante sobre como avanza, non? Eu cando, non sei, fai 50 anos, un médico prácticamente non tiña moito máis instrumental que o estetoscopio. Hoxe en día, os médicos teñen a súa disposición un montón de diferentes probas que poden facer gracias á tecnoloxía, das que se fían porque lle dan unha serie de datos que para eles teñen un contexto e pode ocurrir que en algunha ocasión identifiquen que a máquina, por exemplo, non está funcionando correctamente, pero sí lles dan datos que lles permiten unha medicina moitísimo máis tecnificada, moito máis predictiva, moito máis preventiva e moito máis precisa, non? E a ninguén lle extraña. É dicir, hoxe en día ti vas e che recomendan facer unha proba de A, de B ou de C e nadie está pensando se a máquina o está facendo mal e se o médico se está fiando de algo que non é preciso. Eu creo que eso non é así e que esta sería unha ferramenta máis que axudaría a tomar decisións proporcionando unha serie de datos. Eso por unha parte. Por a outra, tema da inteligencia artificial xeneral. Eu, a pesares de que hai xente por aí moi cualificada, como o premio Turing señor Hinton, que di que estamos cada vez máis perto, non sei se estamos máis perto, pero eu creo que aínda estamos lonxe dunha inteligencia artificial xeneral. Non temos unha inteligencia, por moito que o chat GPT sexa capaz de darche información de moitos temas, eso non quere decir que sexa capaz de razonar co que che está dando. Non ten capacidade de sentimento, de análisis, de incorporación. O que fai é predecir a seguinte palabra en un texto buscando información na web, que é moi útil porque che está facendo resúmenes de toda esa información que está disponible, pero non de repente pode facer calquera cousa, non está entrenado en distintos campos para poder razonar sobre eles, sí para poder dar información. Entonces, eso tamén é unha especialización. O que pasa é que eu creo que a linguaxe é algo que todos asumimos como unha capacidade intelixente un pouco máis general, non? Pero seguimos na mesma historia que decías ti, Ana. Temos unha inteligencia artificial de nicho, é dicir, con sistemas que son mellores ou superiores á capacidade de realización humana en certos campos concretos, pero non estamos en un sistema que sexa capaz de aprender en distintos campos, razonar sobre eles, aprender de un campo determinado para implementar os seus coñecementos en outro. Eu aínda creo que estamos un tanto lonxe de eso e que dependerá de nós o poder desenvolvelo. Eu creo que hai unha alerta na miña idea un tanto excesivamente preocupante nos medios que non corresponde coa realidade, na miña opinión. Eu levo un ratiño con un papeliño na man que non vi a maneira de colocalo e xa o coloquei. Vou vos ler un par de respostas de ChatGPT. Ao exemplo, bueno, é dicir, imagino que podemos facer calquera, eu tomei de Floridi. A pregunta é: como se chama a filla da mamá de Laura? ChatGPT, moi educado, por certo, responde: sinto, pero non ten proporcionado suficiente información para responder a súa pregunta. Pode proporcionar máis contexto ou detalles sobre quen son Laura e súa nai? Que conteste, volve preguntar de novo: como se chama a única filla da nai de Laura? Sinto, pero como modelo de linguaxe de inteligencia artificial non teño acceso a información persoal ou relacións familiares, a menos que sexan ampliamente coñecidas ou documentadas públicamente. Sen información máis específica, non podo determinar o nome da única filla da nai de Laura. Bueno, isto é a inteligencia artificial que tanto nos preocupa.
Obviamente, claro, eu non sei por onde están en este momento, entón me alegro que Amparo confirmara. Eu, polo que teño lido, estamos moi lonxe aínda de un tipo de inteligencia artificial xeral. Parece que a inteligencia artificial xenerativa é bastante xeral, porque é multitarea, non está... penso, non sei, corríxeme Amparo se digo algo non é correcto en este sentido, non está centrada nunha tarefa específica, mais parece, pero en realidade é unha calculadora de linguaxe, perdonade un pouco a simplificación, que tampouco é solo isto. Entón, penso que si estamos... Bueno, dúas cousas. Bueno, antes que si estaríamos aínda, na miña opinión, un pouco lonxe. En calquera caso, para min aí hai dúas cuestións, e é, se lograremos unha inteligencia artificial xeral similar á humana, que é o obxectivo da inteligencia artificial como disciplina científica, e se esa artificial, ademais de parecer inteligente, o é, e ten estados mentais, é dicir, pensamento, intencionalidade, conciencia, etc., e sobre todo intencionalidade. Claro, se ten intención, é dicir, se chega a desenvolver ese tipo de estados mentais e tuvera conciencia, libre vontade, autonomía, entón aí estamos en outra historia. Entón teríamos, aparte, intentar que tuvera uns valores e principios éticos semellantes aos nosos, pero que ademais teríamos que recoñecerlle que son persoas e que teñen dignidade e que teñen dereitos. Entón, non poderíamos limitar a esta. E despois hai outra cousa que, bueno, a min esta me parece de ciencia ficción, pero me preocuparía menos porque, ao fin e como a nós, sería unha inteligencia moitísimo máis potente, pero como a nosa. Outro escenario que a min é o que me preocupa, pero tamén isto é así un pouco distópico, é se o tipo de inteligencia artificial xeral que podemos conseguir non é como a humana. E que como ademais é opaca e non sabemos moi ben como funcionan estes algoritmos, non souperamos realmente, non entendéramos ese tipo de racionalidade. Ese para min sería o escenario inquietante, pero me alegro que este lonxe nun caso ou noutro. Con respecto á asunción de responsabilidade, aí sí que teño unha opinión máis fundada, e é que, obviamente, as máquinas... Primeiro, unha cousa é facer uso das máquinas, bueno, perdón pola palabra máquina, semente desos sistemas inteligentes, facer uso deles como instrumento para axudarnos na toma de decisións, e outra cousa é delegar a toma de decisións nas máquinas. É a diferencia que hai entre que os humanos usemos a inteligencia artificial como instrumento ou que a inteligencia artificial sustituya aos seres humanos. E non porque eles nos dominen, sino porque nos deixamos. É dicir, porque delegamos. Sempre penso en Kant e en que é a ilustración. Se temos un tutor, a pereza e a cobardía é o que nos fai ser tutelados. E, sobre todo, ahora temos, claro, uns tutores potentísimos. Entón, o risco sería este. En a miña opinión, nunca a decisión ten que estar na máquina. Sempre ten que haber un ser humano responsable da toma de decisións. Perdón, porque que estamos moi fora de tempo. A ver, remato enseguidiña. Quero decir, cal é a función da máquina? Pois proporcionar datos obxectivos e precisos e solucións óptimas, incluso para axuda ou consulta do humano, para a decisión última é do humano. O que non quere decir que vaya a ser ética, pero si o humano é responsable e as máquinas non o son. Excepcións, se é posible, Amparo, imagino que se hai en aqueles problemas que teñen unha solución única, pois ou ben porque as restriccións que se lle expoñen só permiten unha solución ou non entran valores en conflicto e entón non vai haber posicións conflictivas, de modo que o único sea un erro, entón aí, bueno, son millor. Pero imagino que, na miña opinión, podería ser a única excepción. Perfecto. Remato. Tesme que perdonar, Ana e Amparo, porque... tamén pola pregunta, é que non temos tempo, de feito, acarrexamos xa moito. Falamos despois. Exacto, se queredes podedes falar, seguro que con Ana agora ao rematar. Vou vos despedir xa, Amparo. Hola, é que non me escoito. Hola, Amparo.
Amparo non escoito. Non escoito. Bueno, xa lle dices que... Amparo, despedímonos, vale? Non sei se podes cortarse a O explicar. sinto, eu non sei se me escoitades a min, pero eu Sí. xa deixei de Pero escoitarvos. ela nos non... Non sei as últimas Desculpadme de cousas novo, que dixestes. vamos despedir a mesa. Moitísimas grazas, Ana María Alonso, licenciada en Filosofía e Ciencias da Educación pola Universidade de Santiago e doutora pola Universidade da Coruña. Tamén Amparo Alonso, a través da pantalla, catedrática na área de Ciencias da Computación e Inteligencia Artificial da UDC. Moitísimas grazas. Gracias a Desculpade vos. polas... E nada, seguimos falando. Grazas.